Falta Ramón. Non está aí. Bueno, pois estamos todos, empezamos, vale? Bueno, boas tardes. Damos inicio, entonces, a sesión ordinaria do mes de maio do pleno ordinario e temos como primeiro punto da orde do día a aprobación das actas anteriores número 6 e número 7, a 6 de sesión ordinaria e a 7 de sesión extraordinaria. Votámolas por separado. Algunha cuestión sobre as actas, sobre o número 6? Non? Votos a favor? Non estaba, Quintela. A número 7, algunha cuestión sobre a acta? Non. Votos a favor? Moi ben. Como segundo punto da orde do día temos a aprobación do expediente para a contratación de suministro de electricidade no Concello de Muros de alta e baixa tensión pola Central de Contratación da Federación Española de Municipios e Provincias a través dun contrato baseado nun acordo marco. A proposta ve co ditame favorable da Comisión e trátase de aprobar o expediente de contratación de suministro que vos decía. A proposta que traemos é primeiro aprobar o expediente para a contratación de suministro de electricidade no Concello de Muros de alta e baixa tensión pola Central de Contratación da FEN a través dun contrato baseado nun acordo marco, autorizar o gasto correspondente de acordo co seguinte detalle que a seguinte imputación orzamentaria de xuño a decembro 256.477,67 euros. Terceiro, enviar a invitación a todas as empresas do acordo marco que de conformidade cos termos de adxudicación do mesmo estén en condicións de realizar o obxecto do contrato conforme ao modelo normalizado aprobado pola Central de Contratación da FEM e, unha vez instruído o expediente pola Central de Contratación, delegar na alcaldía calquera trámite que sexa preciso para a adxudicación, notificación ou publicación do contrato baseado. Quinto, dar conta ao pleno da corporación da adxudicación do contrato. Ben, sabedes que temos sempre moitos problemas coas facturas da luz, sempre, de feito, ainda hai facturas aí pendentes de pago. Bueno, unha das cuestións que nos comprometemos no seu día era regularizar este tipo de situacións. Na documentación que se vos enviou vai o prego de cláusulas administrativas e prescripcións técnicas que han de rexir a contratación. Consta o expediente a restitución de crédito para este exercicio polo importe que vos dixen. O valor estimado do contrato son 2.242.364,10, tendo en conta o prazo máximo de duración, que é prorrogable hasta 5 anos como máximo. E o posible incremento de ata un 20% do prezo inicial. Bueno, intervencións, señora González? Nós xa votamos a favor na Comisión Informativa, parecenos ben, parecíanos unha cousa bastante urxente, porque efectivamente ano tras ano sempre foi un problema o do pago das facturas da luz, porque nunca coincidía o que había no Concello co que estaba pasando a empresa suministradora, co cal creemos que é unha boa idea acollerse ese acordo marco da FEGAM. Moi ben, moitas gracias, señor Quintela. Sí, bueno, é algo que xa se fixo, que xa fixemos no goberno anterior. Entón, bueno, os contratos rematan, hai que volver a sacalos, según a lei de contratos, nada máis que dicir. Moi ben. Señora Lao? Nada, nos entendemos que é necesario, que hai que facelo, así que non nos imos opoñer. Moi ben, pois, bueno, creo que con eso podemos deixar unha parte importante do gasto de suministros do Concello polo menos solucionado durante os próximos 5 anos. Bueno, creo que é unha boa nova para todos. Alguna outra intervención? Votos a favor da proposta? Bueno, pois queda aprobada por unanimidade. Como segundo punto como terceiro, punto da orde do día, traemos unha proposta de solicitud de axuda económica da Diputación da Coruña para acondicionamento da contorna do lavadoiro do Chalón. A proposta que traemos é aprobar o proxecto denominado acondicionamento da contorna do lavadoiro do Chalón, redactado pola enxeñeira de Camiños, Canales e Portos, Rebeca Ferreiro Núñez, que ascende a un total de 15.000 euros, IVA incluído. Solicitaron a subvención económica da Diputación da Coruña por un importe de 12.000 euros, que supón o 80% do orzamento total. Comprometer a dotar os fondos da parte de actuación non financiada pola Diputación, que serían 3.000 euros. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ninguna subvención de outras administracións públicas para o financiamento desta actuación.
autorizar a Diputación a obter as certificacións oportunas sobre a situación do Concello e facultar a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e xestión deste acordo. Ben, este é un proxecto que xa tiñamos redactado cando se fixo a obra do Chalón, porque se viu que o teito, a techumbre está en moi mal estado, corre de feito peligro grave de derrube, está vallada porque non se pode permitir o paso por ali porque está bastante peligroso. No anteproxecto xa se dá conta da situación dos ferros, de que están en moi mal estado, que reventaron hormigón e que está nunha situación bastante peligrosa. Falamos coa Diputación, estuveron vendo e, parece que se prestan a financiar este proxecto e nos piden este acordo plenario. Intervencións? Bueno, nós somos conscientes, creo que todo o mundo, de que esa techumbre dos pozos dos pozos do Chalón están en moi mal estado e, efectivamente, creo que era unha petición xa de todo o mundo de poder arranchar, sacar, polo menos, a techumbre deses pozos. É unha pena que a obra non poda ser moito máis ambiciosa, como nos gustaría, eu creo que a todos, pero, bueno, darlle as gracias aos compañeros da Diputación da Coruña por mirar, como sempre, para Muros. Moi ben, moitas gracias, señor Quintela. Sí, bueno, unha memoria valorada de setembro do ano pasado, como dixo, para tirar o teito do Chalón, dos lavadoiros, valorada en 15.000 euros. A verdade é que nos resulta así un pouco, non sei como dicir, hai escasamente un mes que aprobaron un orzamento de máis de 7 millóns de euros e na exposición de motivos din que non teñen 15.000 para tirar o teito dos lavadoiros, non? E recurren a pedirlle unha axuda á Diputación, que non nos parece mal. Pero, bueno, de vez en cando tamén hai que tirar un pouquiño da vaca que está en Santiago e non muxir sempre a que está en Coruña. Xa que o goberno amigo está aí, digo eu que o goberno amigo servirá para algo e non só para dicir que está aí o goberno amigo. Porque, bueno, aquí o que está chegando dentro da Diputación da Xunta de momento non vimos nada extraordinario. Moi ben, moitas gracias, señora Lao. Bueno, nós non imos insistir no tema da Deputación porque creo que xa todos sabemos, tantos que estamos neste pleno como a maior parte da veciñanza, que quen nos quita as castañas de lume sempre a Diputación. A nos a obra parecenos escasa, entendemos o perigo que supón, pero a nos o que nos gustaría era que se sustituíse esa cuberta cumplindo cas indicacións de patrimonio. Parecenos que, tendo en conta que xa é un proxecto que, como dixo vostede agora, xa estaba redactado e pensado, ben puderon pedir tamén unha axuda para a sustitución do teito. E como dixo o compañeiro Quintela, podíanlle pedir tamén ao goberno amigo, que non ten por que ser sempre a Diputación quen dá. Moi ben. Bueno, vamos a votar a proposta, non entrar en outras consideracións. Agradecemos á Diputación que se ve, como sempre, nos atendan as solicitudes, igual que nos atenden en outros casos. Votos a favor da proposta. Abstencións. Moi ben, pois queda aprobada por maioría a proposta de solicitude de axuda. Mocións de urxencia? Non? Bueno. Traemos entonces o parte de control dos órganos de goberno e fiscalización dos órganos municipais do Concello. Damos conta das resolucións da Alcaldía número 436 de 26 de abril ata número 557 de 21 de maio, das xuntas de goberno local número 11, 12, 13 e 14 e das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Damos conta tamén do informe de intervención 103/2021 de control financeiro permanente a posteriori de dereitos e ingresos da Tesourería Municipal do exercicio 2019. E pasamos entonces ao apartado de rogos e preguntas. No último pleno ordinario, o Grupo Socialista fixo algúns rogos, fomos atendendo, os que pudemos e nos dou tempo, trataremos de ir cubrindoos todos. O compromiso preguntaba polo traslado dos postos do mercado. Actualmente que xa se pode funcionar o mercado 100%, pois o espacio témolo prácticamente todo cuberto, arriba e abaixo.
E o grupo do BNG preguntaba se temos planeada a recuperación da Ponte da Salina. Bueno, cando se fixo o trazado do Camiño de Santiago, tratouse deste tema, da posibilidade de recuperar esa ponte. Vostede falaba dun anteproxecto que existía no ano 2011, creo recordar, que preveía a colocación de 2 hitos ou 2 pedras un importe de 20.000 euros. Se lle parece pouco 15.000 para o teito do Chalón, pois 20.000 para facer unha ponte, non sei o que lle parecerá. É unha iniciativa na que estamos traballando, ten bastantes dificultades, hai que facer un proxecto, ver os permisos que son bastante complicados de obter e buscar o financiamento. Non é unha cuestión que desbotemos en absoluto, pero presenta dificultades este investimento. E, como lle digo, pois en calquera caso nos chama bastante a atención que se acorden agora de proxectos de hai máis de 10 anos, como o Viveiro de Empresas ou presentando pois este goberno propostas que o BNG non levou a cabo cando gobernaba, nin tampouco cando gobernaron os seus sucesores ou extindidos, ou como lle quira chamar, porque eu xa non sei moi ben o que son. Votaron en contra dos orzamentos e agora pois veñen pedindo investimentos que deberían ter vostedes feitos hai máis de 10 anos. Preguntas para este pleno, señora González. Gracias. Bueno, nos queremos saber cando se vai, porque estamos prácticamente en junio, e queremos saber se xa se contratou a xente para a limpeza de camiños, como todos os anos, e estes días estamos vendo queixas e os veciños estánse queixando polo estado dos parques, e se van a colocar papeleras, que creo que se pediron aquí neste pleno en máis dunha ocasión. Moi ben. Queremos saber se a bandeira azul, que, por certo, perdeu compromiso por Galicia pola súa desastrosa xestión, tiñamos 2 bandeiras, unha para a oficina de sostibilidade, cando nos estábamos, e a bandeira azul da Playa de San Francisco. Cando chegou aquí os elefantes estes, pois quedamos sin ninguna. Entón, ahora mismo, este ano non nos la deron. Non se pideu ou que pasou? Non a pedimos porque xa lle comentara o ano pasado que como a retiraron e unha das causas de non concesión é que a teñan retirado en algunha ocasión, non a pedimos. Valoraremos cando pase algún tempo prudencial, pois volver a pedir. Bien. A contratacións están agora os procesos en marcha, vale, de turismo e de brigada contra incendios e empezaremos pois cos seguintes de personal de reforzo para playas e de socorristas, en canto, bueno, xa temos un interventor accidental nomeado hoxe e entonces en canto podamos poñer en marcha os procesos o faremos. E as papeleiras, bueno, pois valoramos. Pero vamos a poñer papeleiras, non? Bueno, porque hai que buscalas entre os árboles, Sí, son escasas. Son escasísimas. A verdad é que eu, a raíz deso, gustaríame comentar unha cousa que me chamou a atención en cidades históricas de España, como Salamanca ou como Ávila, que non hai ninguna papeleira nos cascos históricos e están asombrosamente limpas. A xente, bueno, debe ter o hábito de levar o lixo con ela e non hai ningunha sola papeleira en ningún deses cascos. Bueno, pero o mellor nos cascos a mí parece ben que non as haxe, pero sí, por exemplo, na parte de fora e nas parroquias, si sería convinte, eu creo que ver alguna papeleira. Sí, hai que poñer algún punto de recollida, estaría ben. Temos en baño, no medio de baño, un pau da luz que ten os ferros ao aire, que creemos que ten, o sea, que está peligroso, está moi... En que sitio é? Detrás de Margarita. Detrás da tenda Margarita. Botarles un ollo. Bueno, mirámoslo, vale. A rede de pádel está rota. Xa está rota. Queremos saber como vai o dos pliegos de contratación para o servicio da recollida de cans, porque agora no verán vai a ser moi complicado. Entonces, visto que eso é unha partida importante, interesaríanos que fora rápido e que se adjudicara esa... Están bastante avanzados. Sí, vale. O mismo digo do Bar San Francisco. Como van eses pliegos? Tamén está a parte que faltaba de pliegos administrativos, está tamén adiantada, faltanos un pequeno informe técnico sobre unha cuestión dos precios, pero... E podería ir para verán? Nos contamos con que sí. Sí, vale.
E Ramón pode facer unha pregunta tamén? Sí. Sí, é un robo. Que é un pivote de pedra ali na rúa da Maduja. Cando se chega arriba a xesta. Está ali tirado, non sei se se vai recoller ou se se pode retirar. Perdón. Un pivote de pedra que hai ali na subida de todo o calexón. Vale, vamos mirar, vale. Moi ben. Algo máis? Non, non, non. Gracias. Señor Fontela? Sí. O día 14 deste mes tivo entrada no Concello unha solicitude asinada polas asociacións esteiranas, como mínimo 8, para a recuperación dos pasales da Salina. Que vai facer o Concello ao respecto desta solicitude? Sigo? Sí, sí. Cónstanos que debido ao mal tempo que ten e o intenso uso que ten, a furgoneta dedicada ao transporte adaptado vai dando bastantes problemas e avarías. Está o Concello traballando na solicitude da concesión dunha nova furgoneta ou algunha maneira para financiar unha furgoneta nova. Empezou a traballar o Concello na construción das beiras rúas que unan a Villeira e Tal, tal e como lle pedimos hai uns meses. E de feito lle propuxemos incluílo no POS. Consideraron a posibilidade de metelo no próximo POS. Nada máis. Gracias. Señora Nao? Ben, no último pleno preguntamos tanto polo poste da Baixada de Ventín como polo sinal de televisión de Torea Velleira e díxonos que xa estaba a situación avanzada e que se contaba con que se solucionase a xiña. Un mes despois a situación sigue sendo a mesma, cando se lle vai dar solución. O camiño de Salgueiros en Abelleira está nun estado lamentable, rogamos que se arranxe. O estado dos parques do Concello é penoso, non hai un só que presente unhas boas condicións, dende os puntóns soltos de San Francisco, pasando polas táboas rotas de Ventín, ata a Peppa Pig que os propios veciños tiveron que facer para remendar os perigosos muelles saíntes do Artón. Tendo en conta que do pós-2019 se reservou unha importante partida, aínda que se veu reducida pola insistencia do PSOE no aparcamento do Cabo, parécenos moi grave que os nosos cativos corran perigo de lastimarse cada vez que saen a xogar. Nos vindeiros días daremos entrada a un informe elaborado polo noso grupo de goberno sobre este tema. Rogamos que se teña en conta e se lle dé prioridade. Bueno, xa temos unha memoria técnica elaborada ao respecto, pero bueno, agradecemos as aportacións. Estamos chegando ás vacacións de verán e moitas familias atópanse co problema da conciliación. Vanse facer actividades para a infancia para facilitar a conciliación das familias traballadoras? Preguntamos por actividades que permitan a conciliación real e non só dun par de horas. No mesmo sentido, son varias as familias do Concello que demandan programas de conciliación ao estilo dos programas madrugadores, é dicir, que se permita deixar os máis pequenos no colexio antes da hora de comezo das clases con unha persoa que os atenda. Ten pensado o Concello estudiar a colaboración cos colexios para implantar este programa? A marquesiña das Rusiñas, frente a Carleiras, está rota e resulta inútil cando chove, xa que pola súa orientación non abriga e as familias teñen que chegar ata a parada co coche. Unha boa solución sería pechar a marquesina dunha forma similar á de Uía. Rogamos que lle den solución a este tema. Cando se vai comezar coa limpeza de todas as praias? Canto antes, por favor. En Liñares, por exemplo, nin se pode acceder á area. E xa para rematar, por que motivo se suspendeu no noso Concello o proxecto Apego? Vaise reanudar? Cando? Moi ben. Estamos, entonces. Bueno, pues como sempre, os rogos os atenderemos na medida das nosas posibilidades. Agradecemos as aportacións de todos os grupos. Sempre ven máis 4 ollos que 2, e ainda que nós tratamos de estar pendentes de todo, pois sempre quedan cousas atrás. E as preguntas, bueno, as que podamos xa contestamos no próximo pleno. Vale? Pois gracias a todos. Damos por rematada a sesión. Vale, gracias. Hola.